Moitas familias xa ultiman os preparativos para unha das celebracións máis importantes do ano, as comuñóns, un evento que move o comercio, a hostalería e o sector audiovisual. Os preparativos das comuñóns para os vindeiros meses xa están en marcha. O primeiro paso adoita ser escoller o traxe ou vestido, e nas tendas especializadas a campaña xa leva meses en marcha. Pois a verdade cada vez a xente mira con máis antelación, incluso desde diciembre, enero, febrero, hasta aí mediados de maio, así, suele ser a campaña máis fuerte de comunión. Sempre pode vir alguén de última hora, pero cada vez mírase con máis antelación. En canto ao estilo, a tradición segue presente, pero sen cambios. Cada vez buscan máis o diferente, xa non se leva tanto vestido totalmente blanco co lazo de color, buscan ao mellor unha falda de color rosa ou verde agua, lévase moito morado nas nenas e os nenos pois siguen co típico marinero, almirante de toda a vida. Hai nenos que se animan a levar pantalón corto, co marinero, pero máis clásico. E todo isto cun abanico de prezos moi amplo. Desde 2,50 a 3 hasta o que te queiras gastar. Nós aquí en tienda traballamos 3 marcas diferentes e os precios rondan entre os 3,50 hasta os 4,70 máis ou menos, co arreglo incluído e así. Aínda que segue sendo unha celebración habitual, nas tendas perciben certos cambios. Eu diría que diminueu un pouco, que cada vez os nenos e nenas fan menos a comunión. Igual se anima máis as nenas polo tema de levar o vestido, pero o neno sí que é verdade que lle costa un pouquiño máis. E outro dos servizos imprescindibles é o recordo fotográfico, que tamén require de moita planificación. Pues tenemos algunas reservas, ya tenemos fechas reservadas que no se pueden pedir más comuniones en esas fechas, pero bueno, pues van llegando. Hay gente que viene con un año de antelación y bueno, y otra gente pues que viene más pronto, más tarde. Os estudos ofrecen diferentes opcións, pero hai un formato que segue sendo o máis demandado, o pack completo. El pack más solicitado es con álbum y todo y bueno, en torno a los 300 euros. De 300 euros para arriba sería el presupuesto que damos. E ao igual que no comercio, dende os estudos de fotografía notan a baixada da demanda deste tipo de celebracións, aínda que aseguran que entra outro factor en xogo, a natalidade. Notamos que ha disminuido, pero es que eso depende de la cantidad de niños que nazcan, pues si los niños hacen la comunión en ronda a los 9 años, más o menos, pues depende de la cantidad de niños que hay ese año. Por ejemplo, el año pasado pues tuvimos una madre que nos dijo que en la escuela pues que tenían muchísimos niños y habían como 3 clases llenas de niños. Y bueno, depende del año. E como dio dito, non hai 2 en 3. Outro dos piares da celebración é o banquete. E aquí a disponibilidade xa é limitada en moitos casos. Sí, xa temos casi todo completo, quédanos aí o 30 de agosto, solo un par de sitios, pero en general o verán xa está completo para comunións. As reservas, como no resto do sector, fanse cada vez con máis antelación. Suele empezar entre noviembre e enero, febrero do ano seguinte, máis ou menos. O número de convidados e os menús soen marcar o orzamento final. Os menús parten os adultos de 70 euros hasta o que cada un queira e os infantiles son precios cerrados desde xa de 63 e xa con monitor, co parque de agua e con todo xa incluído. Un sector que, aínda que se mantén activo, tamén percibe cambios co paso dos anos. Mais ou menos estes últimos anos está sendo igual. Nos este ano sí que temos bastantes comunións, sí que notamos moitas subidas de bautizos este ano, por exemplo, pero, bueno, en general estes últimos anos, se me comparas fai 10 anos, sí que disminueu a comunión, pero, bueno, en general ainda hai bastantes, Unha tempada que xa colle ritmo e que volve demostrar o peso desta tradición, tanto a nivel social como económico.